Estado formada pola antiga provincia española do Sáhara Español. Declarou a súa independencia en 1976 e actualmente é recoñecida por máis de 80 estados do mundo. Agora máis que nunca debemos reafirmar a nosa solidaridade co pobo saharaui e seguir loitando pola descolonización do Sáhara Occidental, contra a violación sistemática dos dereitos humanos por parte de Marrocos nos territorios ocupados, e axudando e cooperando a pesar da crise que padecemos para que poidan seguir resistindo e loitando con dignidade. Non podemos aceptar que as relacións con Marrocos sean usadas como pretexto para encubrir e silenciar unha situación de injusticia, de ocupación pola forza, de intransigencia e impunidade por parte de Marrocos, que incumple sistemáticamente as normas básicas do dereito internacional e sigue masacrando e aniquilando o pobo saharaui. A xusticia da nosa causa, a bondade, unidade e determinación do pobo saharaui, xunto coa solidaridade fará posible que un día máis cedo que tarde chegue a liberdade e a independencia ao Sáhara Occidental. Mentras o pobo saharaui siga sofrindo, nós, miles de persoas solidarias e conscientes da nosa responsabilidade, seguiremos loitando xunto con este pobo irmán. Este ano, concelleiros da Xunta foron enviarse os campamentos ocupados de dos partidos, do Partido Popular, do Bloque, de Izquierda Unida e do PSOE, para que miraran de primeira man e lle transmitiran aos seus grupos políticos a situación que están tendo no Sáhara ocupado. Foron perseguidos por os marroquíes, entraron no hotel onde estaban, deronlle volta a todo equipases, sen deixalos nin sequera pasar os días que pasaron ali, continuamente vixiándoos. Estiveron con 60 representantes do Sáhara. Supóñome que se transmitiríanlle a cada un deles, ao seu partido, toda a problemática que están sufrindo directamente sobre a persecución que están tendo nos campamentos ocupados. Por iso queremos solicitar ao Consello da Seguridade da ONU a ampliación do mandato da MINURSO, incluindo a supervisión e vigilancia da zona para evitar graves violacións de dereitos humanos no Sáhara Occidental. Suscribir o mandato do Parlamento Europeo 22 da sesión do Consello de Dereitos Humanos de Nacións Unidas e exigir ao Reino de Marrocos a liberdade de todos os presos políticos saharauis, incluindo o grupo de 24 presos de Gren y Chip, condenados por un tribunal militar marroquí, así como pedir a protección dos dereitos fundamentais do pobo saharaui. Destacar a necesidade dun mecanismo internacional de seguimento cos dereitos humanos no Sáhara. Terceiro, apoiar unha solución do conflito baseada no exercicio do dereito á autodeterminación do pobo saharaui, como establecen numerosas resolucións das Nacións Unidas. Cuarto, enviar o presente acordo ao Ministro de Asuntos Exteriores, embaixador de Marrocos en Madrid, e o Presidente do Congreso de Deputados, ao Presidente do Senado, Presidente do Parlamento Europeo e a Alta Resolución da Unión Europea para Asuntos Exteriores e Política de Seguridade. E quinto, exigimos do Goberno de España accións que poñan fin ao drama humano que viven os saharauis e poder completar o proceso de descolonización dun referendo de autodeterminación.